Este convenio que vamos a firmar es un proyecto muy potente, ten cerca de 1 millón de euros de orzamento total. Trátase da humanización da Rúa Alexandre Bóveda. A Deputación de Pontevedra xa o fixo co Plan de Reequilibrio, xa o fixo co Deporrense, sempre aproba recursos extraordinarios que permitan que grandes soños, grandes transformacións dos concellos poidan convertirse en realidade. O facemos con criterios obxectivos, con bases absolutamente claras, onde se poden presentar todos os concellos e onde os que cumplan as bases poden obter financiación, sin ter en conta quen goberna en cada un dos concellos. Sumamos un novo proxecto de transformación, como ben decía a presidenta, do que é a fisonomía e do que era a estrutura histórica do Grobi, que pouco a pouco vamos transformando con un objetivo claro: recuperar a nosa vila para os nosos veciños e para as nosas veciñas, para a xente. Cando os proxectos van acompañados de financiación, a política faise realidade, porque senón o outro son promesas electorais, son promesas políticas do que a xente estamos todos cansos. O obxectivo deste proxecto é favorecer a mobilidade peonil e a accesibilidade nunha das principais rúas do centro: mobilidade alternativa, máis desplazamentos a pé en bici, espacios seguros, virar rúas máis amplas e reducción de velocidade, mobilidade inclusiva con itinerarios accesibles e tamén recuperar o concepto de rúa como espacio para a xente, para as persoas.